Moaña é un concello cheo de artistas, cunha intensa creación cultural en todos os ámbitos, dende o teatro á produción audiovisual ata a música en todos os estilos. Sen embargo, esa riqueza especial que ten Moaña está desaproveitada, porque o actual goberno abandonou a cultura á súa sorte. Nós imos dar soporte a todo ese potencial creativo a través dun espazo cultural de referencia e completar a actual rede de centros socioculturais das parroquias. Tamén coordinaremos unha axenda que recolla unha programación cultural global e coherente. Preocúpanos especialmente o pouquiño galego que se fala, sobre todo entre a xente nova de Moaña. Dende o Concello queremos destacar a riqueza e tamén a oportunidade económica que supón termos unha lingua propia, que ademais, como marca da nosa identidade, é a nosa achega orixinal á multiculturalidade na que vivimos. Imos promover o uso orgulloso da nosa lingua en todos os ámbitos. Temos tamén un rico patrimonio cultural de outras épocas, petroglifos, mámoas, castros e tamén todas as actividades e infraestructuras propias da vila mariñeira que sempre fomos. Compre poñer en valor toda esta riqueza e dala a coñecer entre a veciñanza.